Quedan alrededor de 15 minutos para que o tren de alta velocidade chegue ata aquí, ata esta estación de Sanabria, para despois atravesar por primeira vez as fronteiras galegas, concretamente as da nosa provincia, as da provincia de Ourense, que polo momento será a única en dispoñer deste servizo. El luns 22 de novembro xe terá lugar a primeira viaxe de probas, a viaxe inaugural deste servizo na nosa comunidade e medios de comunicación, como ven, moitos compañeiros e tamén moitas autoridades están aquí agardando pola chegada dese tren. Entre elas, o presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, tamén o presidente da Deputación de Ourense, Manuel Baltar, ven ao seu lado a Gabriela Lén e o delegado territorial da Xunta en Ourense, está tamén a ministra de Infraestructuras e Mobilidade, Etel Vázquez, e tamén, entre outros, o delegado do Goberno, José Millones. Será un traxecto de 2 horas e 15 minutos dun tren que procede da estación Clara Campoamor Chamartín de Madrid e que se vai alongar ata a cidade das Burgas, onde será recibido por outras autoridades da provincia. Esa viaxe de 2 horas e 15 minutos suporá alrededor dun aforro de case hora e media no traxecto total.